A ver, Gareciño, fillo, estouche ben así colocadiña. O pequeno di que imos ao falso directo. Falso directo, bueno, pois un falso directo. Agora hai moitas cousas falsas, Amantiño. Se é falso, pero vai directo, ainda menos mal. O caso é que fora falso e é torto ainda encima. Que a todos se chegará a dirme estouche ben así, Gareciño. Xa estou gravando. Ai, dime, fillo, avisa. Boas tardes, bueno, imos facer un falso directo. Como di o meu neto, o meu Gareciño, que está aí co foco. Estou ben. Que se me... Moi ben. Mira, que non se me vexe o aviso. Se me ve o aviso, tú avísame. Avísame se me ve o aviso. Bueno, eu quería falar porque eu quería reaccionar. Agora sei que así di reaccionar cando queres botar a tua opinión. Bueno, tamén se di botar o speech. Bueno, non pensedes... Pero, o mellor pensan... Bueno, non pensedes mal. O speech é isto. Reaccionar. Que está falando o Bastos aí que na TVG. Está aí co Roberto. Robertiño, nunca pensei que foras tan vagoneta. Pero que boa tiveches ti para andar falando así. Sin contemplación, señor Bastos. Métalle duro, delle co Bastos, señor Bastos. A ver que di que falan do capital. A mí non sempre me gustou moito, porque eu sempre tendín a ser aforradora. E moitos querían gastar, eu por aí non iba. A ver que di. Non, tanta xente, sí. E das clases, eu clase. Da clase e da conferencias. Estuvo semana pasada dando conferencias, sei que. Di unha conferencia e o Roberto di que hasta di unha conferencia nunha plaza de toros. Fixade por ben que isto é unha maravilla, o Stanxo Bastos, moito me gusta. Ai, o que lle foi dicir aí a tantos que teñen cara de non pegar golpe, Dios mío, aí se publicou todo. Este vello non, este traballou, este que está aquí. Pero ir xa, mira pa aquel escribir, que son nugallás. Como non vas estar de acordo en traballar máis? Eu aí que foi onde levei a grande decepción da miña vida, porque este Robertiño parecía un rapacinho que sudou moito a camiseta cando foi costonecho con todo. E agora di... A onde queres chegar, dicían os pais. Pois é que onde chegache. Vas por a vida, pero chegache. Montas un programa, montas cousas, te encargas de organizar cousas, de coordinar xente, como que non faz? Iniciativa, claro que non gusta traballar. Como que entón que non? E tú que faz? Tanta vagancia. Tanta vagancia. Pero logo como te botaches a perder, Robertiño. Ai, que pena tan grande tería tu boa se te ve. Se te ve falando así. De que edad? Ahora vai falar dos rapaciños da idade. E di que se tiñan menos iniciativa. Está cerrada. Na túa época, vías que estaba cerrada. Ibas buscar ao conserje, buscabas a chave, que che abrira e traías o libro. Eso dixo el. Como a que teñen menos iniciativa os rapaciños novos. Estou moi de acordo. No, a ver, os rapaciños non son tan bons como os de antes. Eu non teño dúda algún. Pero sí que, efectivamente, se vende moito, o discurso vende moito traballo. Véndese moito o discurso contra o traballo, agora sí que falache. Decía que os gallegos eran un pouco mal tito que nos gustaba traballar. Eu son gallego, non son... Isto é como a min, galega. E non chegaron a nada. Como que non chegaron a nada? Agora vai dar. Agora vai dar duro. Como que non chegamos a nada? E logo quen fixo o tendido eléctrico? E logo quen fixo as carreteras? E logo quen regulou as vías? E logo quen fixo todas as canalizacións das augas? Das cousas todas dos fíos que van todos de conexión. Agora, coa Wi-Fi, tamén di o meu neto, coa Wi-Fi, con toda a línea toda esta do cableado po gas, cidade. Ou para todas as cousas que se necesitaron, pero logo quen fixo todos. E logo aqueles postes da luz que ainda tiñan que vir os da Telefónica, e os electricistas subir ali cun os pés así, acordádevos, cando viñan os ganchos e subían así con os pés de ferro, e moito me gustaba miralo, cando facían así co gancho e subían por os postes de madeira que se lle agarraban ali. E logo quen fixo todo eso, Dios mío, pero este rapaz está completamente despistadiño, Dios mío. Ai, Robertiño, agárrate no traballo. Non chegaron a nada, di por os seus pais. A ver se levantes ti. Criar 3 fillos, 4 vacas, 3 vellos. E non había un peso nunca na casa. E que? Pero levantaron todo isto, pero repito, como se non saíches ti, non saíches máis ou menos vos.
Pois a lixo máis ou menos bo. Porque é o que lle dixo o señor Basto, porque tiña que haber o becerriño, daba os cartos, despois os cartos do becerro daban para comprar a carne, moi ben, pero traballábase co pico e a pala. Non había arados, non había tractores, vas comparar. Roberto, ten de teu. Que bonito é isto. Ten de teu, recordoume esta frase que dicía sempre a miña aboiña, ai, Dios mío. Ten de teu, dicía ao rapaz. Claro. Non sei, pero digo que nunca os vin. Non entraba naquela cabeza. Pero bueno, nunca foron de miña mãe, tampouco. Pero claro, o problema é que nós sí que vamos a ese sitio. Ese é o problema. E di que quere viaxar. E di que quere ir de vacacións. Pero ainda non sabe se vai cobrar a paga del xubilao. Este xa está preocupado, o Robertiño, xa está preocupado por a ver se cobra a pensión. Menos mal que lle dixo o señor Bastos que aquí non hai nada de pensión. El pensou que estaba metido todo como nunha caixa forte. E que lle pechaban así cos... Robertiño, pareceme mentira, Dios mío. Hasta mentira me parece. Unha vella como a min, e xa sabe que non hai nada de nada. Pero isto non me sabe teño un desfaito da sobrinha. A sobrinha dunha prima... Ai, deso non falamos. Da muller e do irmão. Deso de Elvas e de Portugal. Deso non falamos. Bueno, pois falamos de traballar. Como che van ter nada na arca, Mantiño? Non hai nada nas arcas, filliño. Iso é do que che traballan os novos para che encher peti. Non, e nós, vos, que eu son unha bella, vos, os que estades traballando agora, estades nos dando a pensión e non sei que non quedou nada de nada. Este está engañadiño da vida completamente. Que leve ao señor Bastos outro día, ai, Dios mío, que non sabe o que dixo. Ai, Dios mío, que non sabe o que dixo. Mira que decir o das pensións. Vaya por Dios, continuaremos no siguiente episodio. Xa.